Muy bo día, señorías, señor conselleiro de Facenda. Si os orzamentos son o mellor retrato dun goberno, sabe o que nos din hoxe estes orzamentos que se debaten no Parlamento? Pois dinnos que estamos ante un Partido Popular insolidario e insolvente que presenta unhas contas antisociais nas que lle quita a unha maioría para darllo a unha minoría. Dinnos tamén que estamos ante unhas contas fraudulentas basadas en datos desmontados polos expertos e dinnos tamén que estamos ante uns orzamentos nos que debuxa a un Partido Popular soberbio que pensa que ten a razón absoluta. Un Partido Popular que está instalado na rutina, nun funcionamento burocrático sin proxecto de futuro para este país. E o máis grave de todos, un Partido Popular sin corazón, ao que nada lle importa o sufrimento de miles de persoas que están pasando moi mal nesta crise. Señorías do Partido Popular, señor conselleiro, señorías do Partido Popular, ¿saben canto subiu unha botella de aceite? Un 28%. ¿Saben canto subiu un litro de leite? Un 25%. ¿Saben canto subiron de media os salarios neste país? Menos dun 4%. Aí fora hai miles de persoas que están pasando moi mal, que teñen unha situación moi dura, que traballan cada día, pero que non chegan a fin de mes. A esas persoas o que lle quita o sono é pagar as facturas, é ter que ir a botar gasolina ou gasóleo, é ter que enfrentarse á cesta da compra. Eso é o que lle está quitando o sono a miles de persoas no noso país. En Galiza, o IPC está por riba da media do Estado. Os salarios non están subindo conforme a ese IPC, o contrario, mantemos un diferencial e é que as nosas pensións son as segundas e os salarios están por debaixo da media. E vostedes siguen insistindo nun pacto de rendas que significa que pague esta crise a maioría social. Menuda estafa, señor conselleiro. E non sei si cando aprobaron estas contas, señorías do Partido Popular no Consello da Xunta, se preguntaron como se sentirían os galegos e as galegas cando ven que o Partido Popular lle regala 34 millóns de euros a 7.700 millonarios. Ese pelotazo fiscal é unha lavazada na cara de todos os galegos e as galegas que o están pasando mal. E, señor conselleiro, señorías do PP, unha lavazada na cara de todas as familias que as pasan canutas para chegar a fin de mes e as que por riba en moitos concellos o Partido Popular lles vai subir a factura da auga. É unha tomadura de pelo ás persoas maiores que teñen unhas pensións que son as segundas máis baixas do Estado. É curioso como este tema intentan ocultalo, non? E mesmo en algún debate viñeron aquí a decirnos que isto era o chocolate do loro. Pois mire, 34 millóns de euros son devolverlle a tarxeta básica, perdón, 34 millóns de euros que vostedes lle dan ás familias con máis patrimonio é devolverlle a tarxeta básica para alimentos e medicinas a miles de familias que non teñen nada. Son 700 médicos e médicas para unha atención primaria colapsada polos recortes e con listas de espera. Son 900 profesores e profesoras, fíxense, case a cantidade que recortaron ao longo destos últimos 13 anos de goberno. Por eso, insisto na miña pregunta. Como creen, señorías do Partido Popular, que se sente a maioría deste país cando ve este regalo fiscal aos máis ricos, mentres a xente do común non chega a fin de mes ou recortan en sanidade? Deberían de mirar máis os ollos a xente do común.
En política es muy importante actuar con seriedad y con rigor, porque nos ocupamos de la gestión de los recursos públicos, que son a suma de los impuestos que paga la ciudadanía. Y en un escenario cambiante y complejo como actual, ninguén di que tengan que ser infalibles, pero es impresentable que este Gobierno traiga unos orzamentos que, además de insolidarios, son los más insolventes de la historia. Están acostumbrados a fake realidades, ¿no? A manipular a través de TVG, pero como fan eso, vienen aquí y piensan que lo mismo, ¿no? Que pueden presentarnos unas contas falsas y que no les digamos cuál es la realidad de sus orzamentos. Porque lo cierto es que son los orzamentos más insolventes de la historia y tienen previsiones que son falsas. Dignos que el PIB aumentará un 1,7% y es falso. Para empezar, bueno, ustedes decían en agosto que iba a ser o 2,7%. Pero que fíjese, o mismo día que presentaban las contas donde decían que o PIB iba a medrar un 1,7%, expertos do BBVA presentaban un informe que advertía que Galicia está muy cerca de la recesión, con un crecimiento que será cero o peor de todas las comunidades autónomas. Din también que o empleo va a subir un 0,7% y es falso. Los expertos vaticinan que Galicia perderá empleo, concretamente un menos 0,3%. Y presumen de que a tasa de paro do ano que ven va a ser do 10%, pero o que no nos di o Partido Popular es de dónde sae esa tasa de paro, pues de que prevén una baixada da población activa y de que en este país tenemos una regresión demográfica y un problema de migración. Es decir, a tasa de paro no va a medrar porque haya más empleo, sino porque cae a población activa por culpa de la inmigración y de la crisis demográfica. Menudo logro, señorías del Partido Popular. Din también que son unos orzamentos históricos en atención primaria, y hay que decirlo con todas las letras, es falso. Si descontamos a inflación, que es fundamental ahora sí de medir o que pasan unas contas públicas, porque que claro, 1.000 euros de hoxe no son 1.000 euros de 2009, ¿no? Si no, no se subirían los salarios, los consejeros y las consejeras y el gobierno. Saben precisamente, ven, que los cartos de hoxe no son los cartos de 2009. Pues ven, si tenemos en cuenta inflación, atención primaria ten 321 millones de euros menos que en 2009. Y quiero lembrarles que daquela no había listas de espera de 15 días para ir a teu médico o médica de cabeceira. Y es que triste que estén empeñados en demoler a sanidad pública de este país. Impusieron listas de espera para cita presencial. Aproveitáronse de la pandemia para darle una nueva vuelta de torca al sistema sanitario. Y esto, tener listas de espera en primaria, sí que un récord histórico. Y ahora el Partido Popular quiere imponernos una nueva modalidad. Quiere que nos acostumbremos a que en las urgencias, en los PACs, no haya médicos y médicas, sino que se atenda por telepantalla. Yo creo que el señor Rajoy nunca pensó que le varían tan longe o uso do plasma. No creo que pensara nunca eso el señor Rajoy. ¿Cando van a dejar de atacar a sanidad pública y poner en riesgo a salud de los galegos y las galegas? ¿Cando? Mentira. Digan yo a gente que está en la rúa que no tiene médico de primaria. Sayan de aquí y díganlo. Díganlo. Dignos también que son los orzamentos que más invisten en educación y es falso. De nuevo, si descontamos o IPC, a educación pública contará con 281 millones de euros menos que en 2009. Y fíjense, esa cantidad de menos, 281, es justo que dedican a apoyar a privada. Ahí es donde se ven las prioridades del Partido Popular. Y también nos din, repetí uno o consellero, que Galicia tiene muy poca deuda.
Hoxe non se atreveu a ir tan lonxe como algúns, no, que decían que reducían a débeda, porque que claro, isto é unha mentira, unha falsidade, dígano como digan. A realidade é que triplicaron a débeda pública de Galiza até situala nos 14.156 millóns de euros. Están hipotecando o futuro das novas xeracións. E retorcen moitos datos, porque eso hai que recoñecerlles que son expertas e expertos, non? Pero, fíxense, vamollamos a realidade. En 2008, a débeda equivalía ao 6,8% do PIB galego. Hoxe representa o 18,4%. E por iso, nestes orzamentos, a partida para pagar a débeda vai a medrar un 48,8%. Pero é que, en fin, nunca nos criminalizamos o uso da débeda pública cando é para cumprir unha función social. Pero é que o PP triplicou a débeda pública de Galiza mentre recortaban a sanidade, na educación, nos servizos públicos e non era capaz de construir ningunha soa residencia para maiores. Para que endebedan Galiza, señoras e señores do Partido Popular? En definitiva, os orzamentos de 2023 son pura insolvencia, un artefacto propagandístico que ademais está sustentado en previsións falsas e é que como poden acertar nas políticas que hai que aplicar cando as súas previsións para o ano 2023 están fora da realidade. É, desde logo, un orzamento con pés de barro. Pero son tamén uns orzamentos insolidarios. E voulles a decir por qué. Porque a política fiscal do Partido Popular consiste en baixarlle máis os impostos a quen máis ten, ignorando que os impostos son fundamentais para unha sociedade na que se redistribúa a riqueza e son fundamentais para poder financiar os servizos públicos, non? Esta é a realidade. E se queremos unha sociedade xusta, con sanidade, con educación, con atención ás persoas maiores de calidade, temos que pagar impostos dunha forma progresiva, dunha forma xusta. Por suposto, debe de pagar máis quen máis ten. Pero é que neste ámbito, o Partido Popular vai en dirección contraria. Xa falei antes do pelotazo fiscal aos 7.700 persoas con máis patrimonio de Galiza, pero é que vostedes non se quedan aí, porque usan o IRPF para beneficiar as rendas máis altas. Se ingresas 12.500 euros, a rebaixa son 50 euros o ano, pero que se ingresas máis de 60.000 euros, a rebaixa é de 500. E se ademais tes a desgracia de ter un patrimonio superior aos 6 millóns de euros, o Partido Popular, que é moi solidario, pois dache un extra de 4.415 euros menos en impostos. Isto é a súa política fiscal, rebaixarlle máis os impostos a quen máis ten. Iso sí, para a xente que o está pasando mal, vostedes non teñen esa xenerosidade. Porque neste país temos a miles de persoas que viven cunha pensión non contributiva, con 421 euros o mes. E para esas persoas, vostedes levan 13 anos conxelando o complemento autonómico. E neste contexto, saben cal é a gran aportación solidaria que fai o Partido Popular? 14 euros o ano, nin che dá para un café. É unha auténtica desvergoña, señorías do Partido Popular. E hai que lembrar que cada vez que lle baixan os impostos os máis ricos, o que lle están quitando é sanidade, educación, residencias e servizos sociais á maioría dos galegos e das galegas. Así é como goberna o Partido Popular. Estes orzamentos insolidarios e insolventes son a constatación de como e para quen goberna o PP, para unha minoría. Pero hai outra forma de entender a política, de entender o país e, por o tanto, hai outra maneira de gobernar a que representamos desde o BNG.
con confianza en Galiza, na súa riqueza e no seu potencial e a favor das maiorías, pensando nos traballadores e nas traballadoras, na situación tan dura que viven as persoas autónomas e as pemes e no tecido productivo de Galiza. Quero decirlle aos galegos e as galegas que viven con preocupación esta crise que hai outra maneira de gobernar e que hai outra maneira diferente de xestionar os recursos públicos pensando na maioría e poñendo en marcha políticas que poñan a funcionar o enorme potencial que temos en Galiza. Por iso, vou explicar a proposta do BNG partindo do proxecto que temos sobre a mesa. Un corsé que non podemos evitar porque estou convencida que o Partido Popular non vai aceptar o que sería razonable a retirada destes orzamentos para que se puideran negociar unhas contas solidarias, solventes e que nos permitiran encarar con esperanza o futuro. Pero, aínda con esta limitación, o BNG propón unha alternativa con dúas patas. Reorientar o destino de 1.764 millóns de euros e aplicar unha política fiscal valente na que pague máis quen máis ten, empezando por aqueles que se están forrando coa subida de prezos. E fronte a un goberno do PP que se pon do lado das eléctricas, un goberno do BNG poñería en marcha unha política fiscal, unha batería de medidas fiscais para que o lobby eléctrico pague máis. Como? Pois espremendo as escasas competencias que ten Galiza. Primeiro, facendo que as eléctricas paguen o canon eólico en función da potencia instalada nos parques e non en función do número de muiños, porque neste momento están incrementando a potencia e están pagando menos impostos, e este cambio aportaría 25 millóns de euros ás arcas públicas. Segundo, subindo o imposto por dano ambiental provocado polos encoros das eléctricas, o que nos permitiría recadar 24 millóns de euros máis. E terceiro, cun imposto ambiental de nova creación sobre as redes de alta tensión, en cifras, 1 millón de euros de recadación. Temos poucas competencias, pero podemos utilizalas. E non sei se vostedes saben o que gañaron as eléctricas no primeiro semestre deste ano, Iberdrola, Endesa e Naturgy. Estas tres empresas no primeiro semestre deste ano gañaron 3.548 millóns de euros, un 24% máis. E vostedes, señores e señoras do PP, aínda pretenden rebaixarlle os impostos coas enmendas que presenta o Partido Popular. De verdade, deixen de abrazarse ás eléctricas e pensen nas familias que non poden pagar a factura da luz. Seguindo coa nosa alternativa fiscal, fronte a un goberno do Partido Popular que lle baixa máis os impostos a quen máis ten, un goberno do BNG reduciría a 300.000 euros o mínimo exento do imposto de patrimonio, descontando a vivenda habitual. Esta medida permitiríanos pasar do seu pelotazo fiscal de 34 millóns de euros a xente de máis patrimonio a poder ter 60 millóns de euros máis para sanidade, para educación ou para servizos públicos. Fronte ao goberno do PP que baixa máis os impostos a quen máis ten, un goberno do BNG aumentaría de 5 a 8 os tramos do IRPF para facer máis progresivo o imposto da renda. Isto permitiríanos gañar en xustiza fiscal e tamén recadar 30 millóns de euros adicionais. E permítame aquí que lles faga un apunte tamén sobre a letra pequena entre os que nos anuncia o Partido Popular e logo o que poñen nos orzamentos. Aquí anunciouse a bombo e plato que ian a deflactar o IPC no imposto da renda. Pero é que isto tamén é falso, porque vostedes non están utilizando a inflación acumulada, que é do 6,3, sino a enquisa trimestral de custes laborais, que está 2 puntos por debaixo. Fan unha deflactación de saldo por debaixo da subida de prezos.
E finalmente, un goberno do BNG pensaría en que temos dereito a que a xente teña unha vivenda digna e que hai que utilizar a política fiscal tamén nese ámbito. Poñeríamos en marcha un imposto para esos grandes tenedores de vivenda que permitiría pues, recaudar máis recursos, igual que poñeríamos en marcha un imposto ás grandes superficies comerciais. Todo isto sumaría 20 millóns de euros máis. Estamos falando de que se pode ter máis capacidade de recursos para poder enfrentar a crise cunha política fiscal progresiva, valente e xusta para que pague máis quen máis ten e que podemos actuar sobre os beneficios millonarios das eléctricas que se forran cun ben básico que por riba se produce utilizando a riqueza natural de Galiza. En total, a proposta fiscal do BNG supón 220 millóns de euros máis, un recursos que poderíamos utilizar para axudar a quen máis o precisa e reforzar os servizos públicos. A outra parte da nosa alternativa, tendo en conta que este é sempre un debate moi limitado, está a reorientar o investimento. Un goberno do BNG cambiaría o destino de 1.764 millóns de euros para dirixilo a 4 grandes prioridades. A primeira é axudar a quen máis o necesita nesta crise. A segunda, reforzar os servizos públicos e as políticas de igualdade de xénero. A terceira, apoio ao tecido económico e sentar as bases dun novo modelo productivo. E a última, afrontar os retos da emerxencia climática. Evidente que no medio desta crise a primeira urxencia é axudar a quen máis o necesita e para iso é necesario que se poñan en marcha unha serie de medidas que o goberno do Partido Popular está freando e que impulsaríamos desde un goberno do BNG. A primeira, recuperar a tarxeta básica para a compra de alimentos e de medicinas cunha partida de 12 millóns de euros. Isto significaría darlle ás familias que están nunha situación moi delicada, aquelas que están nunha situación de pobreza, un mecanismo de axuda áxil e digno. Non queremos as políticas de beneficencia, queremos políticas que teñan no centro as persoas. O BNG subiría o complemento autonómico das pensións non contributivas cunha partida de 40 millóns de euros. Estamos falando de 1.000 euros máis cada ano fronte aos míseros 14 euros que vai a subir o Partido Popular para as pensións máis baixas do noso país. Propoñemos tamén unha reordenación de toda a política vinculada pois, coas axudas, non? As persoas con menos recursos camiñando cara a unha renda galega de inserción laboral cunha partida de 50 millóns de euros que sería compatible co salario cando non chegue para ter condicións de vida dignas. E nesta prioridade de axudar a quen máis o precisa, tamén quero destacar outras medidas. 25 millóns de euros para axudar as familias con fillos e fillas estudantes cuxa renta per cápita non supere os 12.000 euros. Non queremos que esta crise deixe atrás no sistema educativo a ningún neno ou nena do noso país. 20 millóns de euros para universalizar os comedores escolares, porque sabemos que son un mecanismo fundamental de conciliación, pero que tamén son moi importantes para esos nenos e nenas que viven en fogares que están en risco de pobreza, que cada vez son máis. E precisamente para tallar ese problema, o da pobreza infantil, propoñemos que se cree un bono familiar de loita contra a pobreza na infancia e na adolescencia con 24 millóns de euros. Queremos atender unha dura realidade. O 30% da poboación infantil e juvenil está vivindo en fogares en risco de exclusión social, a cifra máis alta da última década. E quero destacar tamén as medidas para facilitar unha mobilidade nun momento en que os gastos de transporte son unha carga para moitas familias. Propoñemos unha tarxeta plana intermodal cun custe de 30 euros mes. A segunda prioridade, reforzar os servizos públicos e as políticas sociais.
e fronte a un goberno do PP empeñado en deteriorar os servizos públicos, un goberno do BNG reforzaría os servizos públicos e os dereitos da cidadanía, empezando por un plan de rescate de atención primaria dotado de 200 millóns de euros e unha pura urxencia e unha pura decencia despois de todo o vivido. Porque vostedes falan de que aumentan 137 millóns de euros en atención primaria, pero que cando vamos a ver donde están esos 137 millóns de euros, o que vemos é que isto fundamentalmente a suba salarial do personal que xa existen, as horas extra coas que sobrecargan o personal e gastos que teñen que ver pois co funcionamento ordinario dos centros, pero que non vemos é onde está a aposta por novo personal, porque os edificios moi bonitos non tapan o problema que temos na sanidade pública neste país, que queren sustituir médicos e médicas por pantallas. Tamén propoñemos un plan para eliminar as listas de espera en consultas e en quirófanos, porque esas listas de espera non pararon de medrar. Incorporamos ese plan con 149 millóns de euros. E, por suposto, creemos que hai que dotar de recursos os anuncios que vostedes fan, porque vostedes anunciaron un plan de atención á saúde mental e á prevención do suicidio. Sin embargo, non dotan orzamentariamente ese plan e nos propoñemos que se establezan 21 millóns de euros para a execución dese plan no ano 2023. Fronte ao desleixo do PP, un goberno do BNG tería atención á saúde mental como unha prioridade, porque non podemos esquecernos que vivimos nun país que ten a maior taxa de suicidios do Estado e onde hai 10.000 persoas esperando por a primeira consulta de psiquiatría. E dentro dese reforzo dos servizos públicos, quero destacar outras tres medidas que me parecen que son especialmente importantes. Saímos dunha pandemia que nos deixou moitas leccións. Unha delas era que os coidado das persoas maiores ten que cambiar. Sin embargo, o Partido Popular non ten ningunha aportación para ese cambio de modelo. Por eso, desde o BNG, fronte a un PP que está empeñado en seguir convertindo atención aos maiores nun negocio, o BNG defende un novo modelo de residencias 100% público, no que teñen que estar os 7 centros previstos nas cidades. E para iso reservamos unha partida de 90 millóns de euros. Señorías, como é posible que despois de todo o que pasou sigan regando cada ano con 90 millóns de euros o sector privado que fai negocio co coidado das persoas maiores? Sí, sí, son un Partido Popular sen corazón. Tamén nos parece importante a educación. E fronte aos recortes do PP propoñemos un plan para reforzar profesorado e recuperar horario lectivo con 50 millóns de euros. E por último, fundamental, loitar contra a violencia machista. Propoñemos que se destine o 1% do orzamento para que haxa máis medios e máis recursos, porque estamos fartos e fartas de palabras baleiras. Para loitar contra a violencia de xénero, un de cada 100 euros dos que ten a Xunta de Galiza. Outro tema que cada vez preocupa máis é o acceso á vivenda e hai que denunciar que o PP abandonou a política de vivenda pública. Vostedes mesmos dixeron que o seu obxectivo para o período 2015-2020 era 870 novas vivendas de promoción pública. Construíron 40 e sistemáticamente deixan sin executar os orzamentos de vivenda a pesar de que hoxe son un 50% inferiores aos que había fai 13 anos. Desde o BNG apostamos por políticas que faciliten o acceso a unha vivenda a prezos que a xente poida pagar. Por iso a nosa alternativa inclúe medidas para axudas ao aluguer, especialmente para facilitar a emancipación da xente nova e impulsar un fondo de rescate hipotecario. A terceira prioridade é apoiar os sectores productivos.
fronte a un goberno do PP que os ignora, un goberno do BNG usaría os orzamentos para unha nova estrategia económica, empezando por un plan galego da ciencia dotado con 300 millóns de euros, porque a Galiza do futuro pasa polo coñecemento, pola investigación, pola innovación. En segundo lugar, hai que fomentar a actividade tecnolóxica e industrial e por eso dentro propoñemos 50 millóns de euros destinados con esta finalidade e por último, darlle un balón de oxígeno a unha das bases da nosa economía, que son as pequenas e medianas empresas, que se xa estaban pasando mal, coa suba dos tipos de interese, xa non o van a pasar mal, van a pasar moi, moi mal. E por eso queremos que se poñan en marcha axudas directas ás PEMES e que tamén haxa un apoio aos sectores económicos, por exemplo, vinculado coa cultura. A cuarta prioridade é combater a emerxencia climática frente a un goberno do PP, bueno, que a ignora ou que mesmo defende medidas que literalmente incrementan o cambio climático. E nos creemos que enfrentar este problema pasa primeiro por enfrentar o problema que temos no ámbito do noso medio rural, porque temos un grave problema como son os lumes e a despoboación. Nesa dirección propoñemos un plan de impulso dun monte vivo e multifuncional con 25 millóns de euros e 30 millóns de euros para mobilizar superficie agraria útil e recuperala, porque se algo temos claro é que hai que camiñar cara a soberanía alimentar e que ningún país que non teña unha base productiva forte é un país con futuro. Tamén incluímos a loita contra a contaminación con 70 millóns de euros para a recuperación integral das rías galegas e 15 millóns para impulsar un novo modelo enerxético fronte ao cambio climático. Teño que deixar aquí a miña intervención porque, como sabe o conselleiro, nós temos tempo limitado e, por o tanto, quedan moitas máis cousas que se poderían... Non sei se podo seguir. Ben, grazas. Moi ben. Quero rematar cunha petición ao Partido Popular. Estamos nun momento moi duro. Seguir con propostas insolventes, fora da realidade, que sitúan estes orzamentos lonxe do que necesita a este país, é xusto o contrario do que se necesita nun momento tan complicado. Vostedes saben que estes orzamentos non son os que necesita Galiza para sair da crise, que hai que facer un cambio que permita reorientar as contas públicas para darlle unha alternativa real aos galegos e ás galegas. O BNG cree que o mellor sería que os retiraran. Sabemos que non o van facer. Teñen a nosa man tendida para melloralos. Agardo que abandonen a soberbia e que non veñan aquí simplemente a pasar o rodillo parlamentario. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón.